As obras da rúa Progreso de Sanxenxo están preto de chegar ao seu final, pero o resultado non contenta a toda a veciñanza. Algúns negocios denuncian que a reforma estalles a causar problemas. É o caso de establecementos como Versus Moda. A pendente das novas beirarrúas leva auga directamente aos locais, o que provoca importantes inundacións. Hablamos con el pertinente encargado de que nos iba a entrar agua. Él, antes del verano, dijo que era imposible que nos entrara agua, que estaba todo correcto, pero una vez que llovió un poco, en octubre, cuando llegamos aquí eran las 12 de la noche, mi cuñado nos avisó de que estaba todo inundado, bajamos abajo y era cierto, estaba todo inundado, pero no de agua, sino aguas fecales. As augas fecais proveñen da zona de Padriñán. A estreiteza dos sumidoiros e a altura das beirarrúas levou as augas fecais ao interior dos negocios. Y el problema venía de la bajada de Padriñán, que había levantado las tapas de alcantarillado y llegaba aquí el agua y se inundó de tienda a tienda, traspasó una tienda a otra. Y el portal, que nos entró agua debajo del ascensor, todo, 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 todo inundado. As inundacións provocaron numerosos danos nos establecementos. Hombre, la tarima, ropa, vale, porque claro, alcanzó a la ropa y que ahora que tenemos humedades y una en el escaparate, que tenemos humedades porque está filtrando el agua todo el rato, filtra, filtra y la tarima tiene verdello. Y por el lado tenemos todo humedades. Dende o negocio xa denunciaron ao concello e agardan que agora tomen medidas. Temen que se esquezan delas unha vez rematen as obras. Que nos arregle eso para que no nos vuelva a suceder otra vez, que se nos vuelva a inundar. Porque una vez que se pasen las obras, aquí todo el mundo va a pasar del tema. Versus Moda non é o único negocio nin edificio afectado. Outros locais tamén sufriron as consecuencias das inundacións, pero non quixeron compartir os seus casos ao estar en negociacións co concello para arranxar os danos.